A fenda salarial de xénero aumentou lixeiramente respecto ao do ano 21. E as mulleres de media estivemos cobrando 4.519 euros anuais menos que os nosos compañeros homes. Desta fenda, o 8,1 débese ao menor salario que temos as mulleres, xa que ocupamos os tramos de menores ingresos, máis 10,6 puntos restantes débense a precariedade que sufrimos pola vía de maior parcialidade e de maior temporalidade. Así, en 2023, os contratos indefinidos definidos a tempo completo tan só foron ocupados polo 45,3% das mulleres frente ao 70,6% dos homes. Vemos que hai unha unha fenda que unha diferenza de 25,3 puntos, que se incrementou a respecto da fenda xa existente en 2021 que era de 21,3 puntos. Os contratos indefinidos durante o ano 23 afectaron tamén de maneira superior aos homes que as mulleres. Este suscribiron 81,8% dos homes respecto ás mulleres só o 70,1%. No caso do contrato indefinido a tempo parcial, en 5,6 puntos, aumentou este tipo de, de contratación nas mulleres. E canto a contratos en xeral indefinidos a xornada non completa, o peso das mulleres é 2,5 veces superior ao dos homes. Por sectores poderíamos destacar a maior precariedade que se dá en sectores como o da sanidade, onde eh, o contrato eh, temporal segue campando as súas anchas. Na administración local chama atención a situación das mulleres que se encargan dos coidados eh, que perciben apenas o, o SMI, con xornadas abusivas. Un dos sectores clave, se queremos poñer o foco na, na precariedade, é o sector da limpeza. Máis do 95% da, das persoas traballadoras son mulleres neste sector. 80% delas teñen un contrato a tempo parcial. Os salarios son inferiores ao SMI. Non escapan a precariedade sectores como as TIC, onde os salarios non sobrepasan o salario mínimo e as mulleres ocupan tamén outra vez as categorías menos retribuídas. Nos centros de chamadas exactamente o mesmo mesmo aquí atopamos salarios inferiores ao salario mínimo interprofesional. Tamén poderíamos falar de sectores como as escolas infantís ou centros de menores, atención á discapacidade, onde as condicións de precariedade pois son abultadas e onde temos unha presenza eh, feminina moi, moi alta. Né?